A Asociación Montañas do Courel recibe da Deputación unha axuda de 25.000 euros para a promoción turística do Xeoparque do Courel. O espazo natural que o ano pasado acadou o recoñecemento da Unesco co apoio do organismo provincial promocionarás a través de oito accións. Así o contempla o convenio asinado este xoves no Pazo Provincial entre os presidentes de ambas entidades. Tomé destacou que as montañas courelás son un dos grandes potenciais da nosa provincia para atraer turismo de calidade e non masificado. E sinalou o presidente provincial que esta nova colaboración da institución dará máis visibilidade o que é o primeiro xeo parque mundial do noroeste de España distinguido pola UNESCO. Entre as accións que se celebrarán a cabo para a difusión do territorio está a súa participación en Fitur, a celebración de catro xornadas divulgativas e a edición dun álbum fotográfico e de dous cadernos de campo. Montañas do Courel forma parte dunha rede mundial de 141 xeo parques en todo o mundo.